Sí, sí, hola, sí, sí. Bueno, queridísimo público, estamos aquí la Orquesta París de Noia. Voulles contar unha anécdota. Isto pasou de verdade na Fonsagrada. Resulta que era un matrimonio que tiña os fillos, vamos a poñer que estaban por aquí, por Alcobendas. A verdade que estaban en Barcelona, pero bueno, estamos aquí, non vamos quedar mal. Además, ahora hai rivalidade entre o Madrid e o Barcelona pola Liga, non vamos quedar mal de todo. Entón, morreu a muller. E o home foi á oficina de correos e telégrafos a poñerlle un telegrama aos fillos. E chegou ali e dixo: teño que poñerlles un telegrama, pero eu tampouco os quería asustar moito. Ponlles aí: mamá está grave, entierro jueves a las 4. E agora non podía ser menos, unha muiñeira da Fonsagrada.